Deus abençoe. Podemos tomar o nosso lugar. Bom, este é um teste para ver se o que estou falando se está entendendo. Este é um teste. Sou muito grato a Deus por esta oportunidade. Que há pouco tempo não sabia que ia ter, mas que se concretou desta maneira. Sou muito grato a Deus, sou muito grato ao pastor. Obrigado por recibir-me. Sim, eu sou de La Coruña, Galícia, mas já por quase 18 anos estou fora. Estou primeiro em Madrid e agora em Torrent. Torrent é uma cidade de 100.000 habitantes, muito perto, a 7 km de Valencia. E aí comenzamos uma obra há agora 10 anos. Comunidade Tempo de Colheita, poderia ser o nome. Comunidade Tempo de Colheita. Estamos trabalhando en aquel lugar muito necesitado e especialmente con colectivos en risco de exclusión social. Traballamos con meninos, con adolescentes, con todo o mundo, pero especialmente focalizados en jóvenes con familias desestructuradas, a través de un ministerio de futebol, o Evangélico Fútbol Club. Temos 200 jóvenes que foron tirados prácticamente da rúa e de situacións moito difíciles, e a través do esporte, do apoio na escola e, por suposto, tamén da palabra de Deus, moitos deles hoxe teñen a Xesús como o seu Señor e o seu Salvador. Cos 17 que comenzamos, moraban prácticamente na rúa, son agora 17 líderes na igrexa, na nosa ou en outras igrexas onde eles están. O eslogan do noso time, o eslogan é Triunfa con Jesucristo, porque son jovens que toda a súa vida teñen recibido mensaxes de derrota, de non poder, e conocemos aquel que está sobre todas as coisas, que ten todo o poder, Xesús. E o outro eslogan é: se você non estuda, non joga. E iso dói moito para un joven. E entonces levamos 10 anos já con esta iniciativa, temos 7 equipos federados e é o principal traballo evangelístico da igrexa, ou un deles. Deus nos ten aberto moitas portas. Milagrosamente Deus nos concedeu tamén un campo de fútbol. Era terra simplemente, agora hai un campo, 8.500 metros cuadrados, cun campo de fútbol moito bonito, e é un testimonio de como non hai imposibles para Deus e non hai imposibles para os que creen en Deus, tamén non. Así que gloria a Deus. Bom, final do teste. Deu para entender? Bom, fico máis tranquilo, entón. Estou casado con Jani Pires, ela é de origen brasileiro, con 12 anos. Seus pais foron o primeiro casal que os batistas brasileiros enviaron para España, e sempre digo que os meus sogros deron para min as dúas coisas que máis amo, a Xesús e a súa filla tamén, porque temos 3 fillos e 2 netos já en este momento. E sí, pastor, Valencia é a súa casa, aí ten... Non vayan todos juntos, eso sí, pero... Ok. Estamos estes días aquí no Porto porque teño o privilexio tamén de ser director para España de un ministerio desde hai ano e medio, Red de Multiplicación. O principal objetivo deste ministerio, que está en este momento en uns 40 países, son 2 proxectos. Un é máis igrexas, outro é mellores igrexas. Un proxecto fala de preparar obreiros para a plantación de novas igrexas, e outro, mellores igrexas, diagnosticar a saúde espiritual dunha igrexa e poder ajudar a trazar planes de acción para mellorar as coisas que poden estar deficientes, a fin de que a igrexa teña a saúde que debe ter. Amén. E iso nos trouxo a Porto e estamos moito felices de estar aquí. Bom, eu quería que tuvéssemos unha lectura un pouco difícil de facer, así que
para o pastor João. Ele vai facer esta lectura, está no libro de Números, capítulo 13. O texto é coñecido, mas é interesante poder escutar a palavra. Amém. Então, Números capítulo 13, diz a palavra: E falou o Senhor a Moisés, dizendo: Envia homens que espiem a terra de Canaã, que eu hei de dar aos filhos de Israel, de cada tribo de seus pais, enviareis um homem, sendo cada qual maioral entre eles. Enviou-os Moisés do deserto de Parã, segundo o dito do Senhor. Todos aqueles homens eram cabeças dos filhos de Israel. E estes são os seus nomes: da tribo de Ruben, Samua, filho de Zacur; da tribo de Simeão, Zavate, filho de Ori; da tribo de Judá, Caleb, filho de Jefuné; da tribo de Isacar, Gigial, filho de José; da tribo de Efraim, Oseias, filho de Nun; da tribo de Benjamim, Palti, filho de Rafu; da tribo de Zebulon, Gadiel, filho de Sodi; da tribo de José, pela tribo de Manassés, Gadi, filho de Suzi; da tribo de Dan, Amiel, filho de Gemali; da tribo de Aser, Setur, filho de Micael; da tribo de Naftali, Nabi, filho de Vofsi; da tribo de Gade, Jeuel, filho de Maqui. Estes são os nomes dos homens que Moisés enviou a espiar aquela terra, e a Oseias, filho de Nun, Moisés chamou Josué. E enviou-os, pois, Moisés a espiar a terra de Canaã, e disse-lhes: Subi por aqui para a banda do sul, e subi à montanha, e vede que terra é, e o povo que nela habita, se é forte ou fraco, se pouco ou muito. E qual é a terra em que habita, se boa ou má, e quais são as cidades em que habita, se em arraiais, se em fortalezas. Também qual é a terra, se grossa ou magra, se nela há árvores ou não. E esforçai-vos e tomai do fruto da terra. E eram aqueles dias os dias das primícias das uvas. Assim, subiram e espiaram a terra desde o deserto de Zin até Reob, à entrada de Amate. E subiram para a banda do sul e vieram até Hebron, e estavam ali Aimá, Sesai e Talmai, filhos de Anak. Hebron foi edificada 7 anos antes de Zoan, no Egito. Depois vieram até ao vale de Escol, e dali cortaram um ramo de vide com um cacho de uvas, o qual trouxeram 2 homens sobre uma verga, como também romãs e figos. Chamaram aquele lugar o Vale de Escol, por causa do cacho que dali cortaram os filhos de Israel. Depois voltaram de espiar a terra ao fim de 40 dias. E caminharam e vieram a Moisés e a Arão e a toda a congregação dos filhos de Israel no deserto de Parã a Cádiz. E tornando, deram-lhes conta a eles e a toda a congregação, e mostraram-lhes o fruto da terra. E contaram-lhe e disseram: Fomos à terra a que nos enviaste, e verdadeiramente mana leite e mel, e este é o fruto. O povo, porém, que habita nesta terra é poderoso, e as cidades fortes e muito grandes. E também ali vimos os filhos de Anak. Os amalequitas habitam na terra do sul, e os heteus e os jebuseus e os amorreus habitam na montanha, e os cananeus habitam ao pé do mar e pela ribeira do Jordão. Então Caleb fez calar o povo perante Moisés e disse: Subamos animosamente e possuamo-la em herança, porque certamente prevaleceremos contra ela. Porém os homens que com ele subiram disseram: Não poderemos subir contra aquele povo, porque é mais forte do que nós. Infamaram a terra que tinham espiado perante os filhos de Israel, dizendo: A terra pelo meio da qual passamos a espiar é terra que consome os seus moradores. E todo o povo que vimos no meio dela são homens de grande estatura. Também vimos ali gigantes, filhos de Anak, descendentes dos gigantes, e éramos aos nossos olhos como gafanhotos, e assim também éramos aos seus olhos. Amém. Pastor João, pedir ler algo como esto, e ler prova a amistade. É difícil de ler, seria muito difícil de ler para mim. Obrigado. Ok, bom, coñecemos esta situación. Israel tiña saído de Egipto, non se sabe cuántos estarían aí, posiblemente en torno a 600.000, 700.000 homens estaban aí, ao borde do río Jordán, e están mirando, están vendo a terra prometida, a terra das promesas de Deus. E no primeiro versículo lemos que Deus manda a Moisés que espiara a terra. Foi Deus mesmo que mandou que espiara a terra. E Moisés escolleu homens, 12 homens especiais. Non sirve cualquier para un traballo de espía. Hollywood
Ten-nos enseñado que os espías son homes valentes, dominan varios idiomas, non teñen secretos a informática para eles, son bonitos tamén, en fin, os espías son persoas moito importantes, moito valentes, non era cualquier persoa. E aquí temos a selección de quenes foron estes príncipes, cuáles eran os seus nomes, cuáles eran os nomes dos pais, cuáles eran os nomes das tribus, todos estes nomes un tanto complicados de ler. O traballo era ir espiar a terra, era ver as mellores rutas por donde, camiños por donde Israel podería atacar, cuál debía de ser a primeira a ser atacada, cuáles iban a costar menos esforzo, menos traballo, menos vidas tamén conquistar, conseguir pronto unha primeira vitoria que animase no restante do traballo, pero Deus já tiña prometido que esa era a terra para eles. Ese era o seu traballo. Non era decidir se debían de entrar ou non, era só espiar as condicións da terra e tamén o fruto da terra, para despois contar a todo o povo de Israel. E están 40 días en este traballo. E xente especial, príncipes, valentes, inteligentes, que están 40 días, dá moito para ver, moito para espiar, moito para preparar ben un plan de acción. Agora, 40 días despois, eles voltan e traen 2 informes diferentes, radicalmente opostos. Y aquí, verso 21, ellos subieron y reconocieron la tierra, subieron. Dino 23 que para atestiguar o productiva que era esa terra, o boa que era esa terra, eles pegaron racimos de uvas, figos, fruto da terra. E eran tan imponentes esos frutos que un racimo de uvas tiña que ser cargado entre 2 homes, e ese até o día de hoxe é un dos símbolos de Israel, verdad? Ese racimo increíble. Por lo menos en España, ao precio que vai a uva, eu quería ter un campo desas uvas, porque tremenda, a terra era moito boa, daba moito fruto, era exactamente como Deus tiña prometido, era super fértil. O nome que recibeu aquel valle de Escol, que fai justamente mención desto, deses racimos de uvas grandes. Ok, reconoceron a terra e voltaron entonces ao povo de Israel e a Moisés con estes 2 informes. Nosotros llegamos a la tierra, verso 27, a la cual nos enviaste, ciertamente fluye leche y miel y estos son los frutos. Estes son os frutos, realmente son bons frutos. Pero, di aquí, pero o povo que habita en esa terra é moito forte, as cidades son grandes, fortificadas, hai gigantes, etc., etc. Así que levaron un fruto ben visible, pero tamén levaron unhas palabras, verdad?, que desanimaron profundamente. E moitas veces acontece así. Hai unha clase de persoas que non se pode dicir nada bon de alguén sin que inmediatamente eles digan algo malo desas persoas. Aquí no verso 28, mas el pueblo, pero o povo, o fruto é moito bon, pero o culto foi maravilloso. Lástima que o predicador non sabía o que estaba dicindo. O louvor foi maravilloso. Lástima que o que tocaba a guitarra, o violán, estaba totalmente desafinado. Como aquí non hai violán, podo decir eso sin problema, verdad? Hai un tipo de persoas que pode estar 95% das coisas ótimo e ben, só van a falar do 5% de coisas que se poden mellorar. Ese tipo de persoas, verdad, son estas que están aquí tamén. O fruto é moi bon, pero esa terra está plagada de enemigos. Algo pasa cando 10 deles traen este informe negativo, verdad? Algo pasa que cando Caleb ten que tomar a palabra,
ten que facer calar ao povo, non aos 10, ao povo. Algo pasou. Ese informe negativo de 10 príncipes, de 10 principales, de 10 espías, trouxe un efecto de desánimo e todo o povo comenzou a falar e comenzou a asustarse, comenzou a alterarse, as promesas comenzaron a afundar, que cando Caleb quere dar o seu informe, Caleb e Josué traían outro informe ben diferente, cando eles queren falar non teñen que silenciar a 10, teñen que silenciar a centos de miles, porque ese contagio do negativo estaba ahora en todo o povo de Israel. Tiñan o fruto era magnífico, pero esas palabras tiñan causado ese efecto tan negativo e o povo estaba agitado e o povo estaba con medo. E aquí hai unha primeira enseñanza, un ensino para nós, que eu sei que esta igrexa coñece ben, e é que as palabras teñen un efecto extraordinario, que as palabras teñen un poder extraordinario. De fato, na Biblia, leemos que a vida e a morte están no poder da lingua. A vida e a morte. Tamén que hai homes, hai persoas que teñen palabras que son medicina, pero que hai outras persoas que son como golpes de espada. E os golpes de espada traen feridas, os golpes de espada traen dolor, traen sangue. Hai xente con unha actitud negativa que fan dano cando eles falan. Você se encontra con unha desas persoas, você está ben, se encontra con unha desas persoas, comeza a falar e un pouco despois un está buscando onde hai unha corda para colgarse, porque o efecto negativo desas palabras. Eu non falo aquí do contraste de pareceres, eso é sano, eso é bom. Non falo do diálogo, non falo tamén non da crítica constructiva, eso é bom. Pero falo desas palabras negativas que só saben ver o malo, o que está ruín, e eso apaga, ou corremos o risco de que a nosa fe sea apagada precisamente por as palabras destas persoas. É moito bonito escutar a un bebé, a unha crianza pequena, cando empeza a falar. Ainda non fala, mas os sonidos que emite, pronto aprende ele que con esos sonidos moviliza a gente. Se ele chora un pouco, a mamãe vai a pegar, vai a dar o leite, vai a traer para ele. Eles saben que as súas palabras teñen poder. Despois crecen e se olvidan de que as súas palabras poden ser medicina, pero poden ser tamén golpes de espada. E moitas veces, verdad, coas súas palabras, justamente o que traen é ferida para aqueles que son as persoas que máis cariño lle están dando. E eu penso que igual que aquí neste país, no noso país, hai que ter decimos un carnet, un permiso de condución, permiso de conducir, carta. Igual que hai que ter unha carta de condución porque un carro nas maus de unha persoa que non sabe é unha ferramenta perigosa, é unha arma perigosa. Tamén habería que dar unha carta de como falar, porque pode ser tamén unha ferramenta perigosa. E se un non fala ben, sanción, cortar a lingua ou algo, non? Por qué? Porque as palabras teñen un efecto extraordinario. E se hai algunha dúbida deso, un non ten máis que entrar en YouTube, pegar un discurso, por exemplo, dese monstro que foi Hitler, un criminal, pero que magnetizaba coas súas palabras. E tal vez non entenda nada de alemán, pero cando escuta falar a esta persoa ou a outros igual, non? Hai algo aí poderoso, e esta persoa que militarmente era un cabo, era de graduación das máis baixas, coas súas palabras mandou un mundo inteiro á guerra a base de palabras, e o efecto foi que 60 millóns de persoas morreron. Hai 2 semanas agora estaba en Berlín, no muro que divideu a cidade e Europa inteira, e tamén visitábamos, miña esposa e eu, unha fábrica, que foi unha fábrica dun alemán que escondía judeus para liberalos
liberados da morte. Bom, a consecuencia de palabras, en ese caso, foi desastre, foi morte por millóns. Xesús tamén falaba. Non escribeu, máis que aquelo que sepamos nós, aquelo na area, ele non escribeu un libro, pero as súas palabras cambiaron a historia do mundo. O mundo se divide en antes de Cristo e despois de Cristo. Palabras, en un caso para a morte, palabras, en outro caso, para a vida, vida en abundancia e vida eterna. Palabras, o poder extraordinario de esas palabras. E esos 10 espías usaron palabras para destruir o futuro inmediato da nación. Porque a nación de Israel, o seu futuro inmediato era entrar e disfrutar da terra prometida. Mas por querer conservar a vida, esa generación non conseguiu entrar na terra prometida. Eses espías, co seu informe, coas súas palabras que trouxeron ese medo e esa perturbación, destruíron o futuro inmediato da nación. Non sempre é verdade ese refrán, ese dito de que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Non sei se aquí se di eso. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Non sempre é igual. Non sempre é así. Aí tiñan a imaxe, o fruto, os figos, as uvas, as granadas, pero tuveron palabras. E as palabras tuveron máis forza que as imaxes. Eu me lembro cando os meus fillos, agora están todos en torno a 25, 27 anos, pero cando tiñan 14, 15 anos, e a miña filla ia salir para unha festa ou algo no colexio, e pasaba do orden de 2 horas probándose roupa, mirándose no espello, mirándose se ficaba ben, entón sacaba esta, tomaba outra, pero aí, cando levaba como 2 horas, ela achaba que estaba bonita, que estaba ben, que ese iba a ser un día de triunfo para ela, non? E cando estaba já convencida e ben, porque a imagen decía para ela, refletía para ela que estaba correcta, un dos seus 2 irmãos pasaba por detrás e simplemente por meterse con ela, por facer unha broma, unha piada con ela, dicía: você vai atrever a sair así á calle? Queda mal aquí, arruga aquí, sale aquí unha coisa. E ficaba ela toda sorprendida e sacaba todo e outras 2 horas. Por qué? Porque a imaxe do espello daba para ela un reflexo de que estaba correcta, estaba ben, estaba linda, pero as palabras traían novamente esa perturbación e aí cambiaba todo. As palabras teñen ese efecto. E hai moitas persoas que teñen sufrido na súa autoestima por efecto de palabras inoportunas, palabras de rechazo, moitas veces insultos, e nós sabemos ben desto. Agora, como se soluciona un problema ocasionado por palabras? Pois con outras palabras, porque a Biblia di que hai palabras que son medicina, son boas, restauran. E Caleb sabía desto. Así que cando o povo recibeu ese informe negativo, esas palabras que trouxeron inquietude e trouxeron desasosiego e medo, Caleb rapidamente falou tamén, utilizou palabras, falou ao povo recordándolles a eles que iban a poder máis, que eles iban a vencer, que os enemigos non iban poder gañar. Por qué? Porque esta tiña sido a promesa do Señor, que se podían fiar e confiar na palabra de Deus. Ele falou palabras de fé, ele falou palabras de optimismo, un informe totalmente diferente ao anterior. E a cuestión básica que eu quería compartillar nesta tarde é esta, que é unha cuestión de atitude. É esa palabra? É cuestión de atitude. O problema nunca está fora de nós, sempre está dentro de nós. É unha cuestión de atitude. Josué e Caleb, eles viron a mesma terra, viron o mesmo povo, viron os mesmos frutos, pero o seu informe foi totalmente diferente. Por qué? Porque eles tiñan unha actitud diferente tamén. Tácito, no siglo I, decía así: todos pensan en cambiar o mundo, pero nadie pensa en cambiarse a sí mismo. E o problema é dentro. Hai cousas
que un non pode controlar, non pode cambiar. O tamaño deses gigantes non podían cambiar. O alto das murallas que protegía a cidade, eso eles xa non podían cambiar. A situación que se encontraron, eles non podían cambiar. Son cousas que já estaban aí. O que establece a diferencia non son esas circunstancias. O que establece a diferencia é a nosa actitud frente a esas circunstancias. A nosa actitude frente aos problemas. Porque, irmãos, hai problemas, sí. Non podemos pretender vivir sin problemas. Hai que confrontar problemas. Sempre están aí. A palabra de Deus di que no mundo teredes aflicción, mas confiad, porque en Cristo vencemos. Eu vencín ao mundo, e como Ele venceu, nós outros vencemos. Mas para que non tuveran ideas infantiles de que ser de Cristo era non ter problemas, o mismo Jesús xa falou, no mundo teredes aflicción. Só hai un tempo na nosa vida en que non temos problemas. Cando estamos na barriga, decimos nós, non sei qual é o termo, no ventre, na barriga de mamá. Aí non temos problemas. Si mamá non fuma, si mamá non toma cousas tóxicas, si non tuvo un problema, si non é maltratada, si non hai nada deso, ese é o tempo en que nós non tuvemos problemas. Todo o día estábamos nun jacuzzi, todo o día estábamos nun ambiente suave, quente, non había luces estridentes, estaba en penumbra todo, non facía calor, tal vez mamá estaba fora pasando un calor tremendo, nós estábamos perfectamente. Tal vez mamá estaba pasando frío tremendo, nós estábamos quentiños, aí non había problema. Non había hipoteca que pagar, non había contas que pagar, nada de nada. E cando estábamos tan ben, tan a gusto, cando estábamos en esa situación idílica, entonces un día din, hai que sair para fora. Non se pode seguir aquí. E a súa propia mãe, mire que muller, a súa propia mãe, apura un puxón, sai, e un ten que sair. Estaba tan quente e sale a un lugar frío. Eu asistín ao nacimento dos meus 3 fillos. E eu sentía en aquela sala, no paritorio, tanto frío, que eu me preguntaba, van a dar luz a bebés ou a pingüinos? Porque había un frío. Bueno, pelo menos eu sentía un frío tremendo en aquela. Entonces, estábamos tan quentes e saímos a ese frío. Estábamos nunha penumbra que nada nos deslumbraba e en cuanto nacen hai un foco de luz encima do... Non é de extrañar que os bebés xa nazan indignados, xa nacen chorando, porque non pode ser de outra maneira. E se hai un bebé que non quere xorar, dice, non, eu vou ser aquí eu vou facer resistir. Se é así, entonces un home enmascarado ven hacia nós, nos pega por un pé, nos dá a volta, nos dá un cachete e ahora xoras ou xoras. E así nos recibe a vida. Así nos recibe a vida. Já comenzan os problemas. Ese foi o tempo en que non tiñamos problemas. Hai unha expresión en España que cando un morre din estirou a pata, non sei que, estirou a perna, estirou a pata. No, esticou o pernil. Pero é falso, non estira nada, encolle, volve á posición fetal. Cando un vai morrer, volve á posición fetal, tal vez lembrándose daquel tempo en que non tiña problemas. Pero entre o nacimento e ese momento da morte, a nosa vida, o precio que hai que pagar por vivir é enfrentar gigantes, é enfrentar peleas, é enfrentar problemas, ás veces dor. Que bon que temos a Xesús e as súas promesas, verdad? O problema, irmãos, non está en que veñan problemas, o problema está en como nós vamos a enfrentar esos problemas. O asunto é unha cuestión de actitud. Con que actitud? Hai unha actitude que bloquea a posible solución
E hai outra que busca a saída, que cree en Deus, que cree na bondade de Deus, que ora pelas mañás, que recita os salmos de Deus, que se enche do poder do Señor, que non se desespera, senón que pelea con valentía, porque sabe que quen vai diante de nós é o mismo Señor, é o propio Señor. Nos gustaría que houbera unha fórmula mágica para non ter problemas, non ter problemas ou resolvelos dunha forma rápida. Pastor, moitas veces se escuta eso, pastor, ora por min para que se me resolva este problema. Pois hai cousas que realmente son difíciles de resolver, aínda con oración, pelo menos no momento, inmediatamente. Eu creo na sanidade totalmente, e gloria a Dios por esta oración de sanidade. Estuve mandando palabra que trae sanidade a donde haiba necesidade. A miña filla Karemi, nós, cando ela tiña 5 anos, o neumólogo falou para nós unha palabra destructora de morte. A súa filla vai morrer. Ela tiña fibrosis quística. E a fibrosis quística é unha enfermedade letal, non hai cura para a fibrosis quística. E en aquel tempo, 23 anos atrás, o único que había era paliativos para que, a condición de vida fora mellor. E nós oramos, un grupo especialmente de persoas que sentían esta carga, e Deus entonces nos deu unha palabra: non, a súa filla vai vivir, non vai morrer. Eu vou operar. O problema é un problema genético, alteración de gen delta 508. Era un problema genético, fixemos as probas, efectivamente, tiña ese problema. Outro dos irmãos era portador, pero non ten a enfermedade. En fin, esa era a situación. E é unha enfermedade non rara del todo, pero non é habitual. Bueno, cando Deus nos deu a certeza, nós falamos con o neumólogo, falamos para ele, vocês saben, esta é a situación, saben que o diagnóstico é así, desta maneira, non hai, vamos a tratar de que ela viva o mellor posible. En aquel tempo, en La Coruña, o enfermo de fibrosis quística máis vello tiña 23 anos. E era un caso excepcional. Normalmente, con 7, 8, hasta 14 anos, era a edad. E entonces eu falei para o doctor, para o neumólogo: non, a nosa filla vai vivir. E ele falou para mí: moi ben, esa é a atitude que hai que ter. Non é atitude, é que Deus falou para nós. Sí, ela vai morrer, alá por os seus 90 e tantos anos, con moitos netos e con moitos bisnetos, seguramente. Amén. Eu creo na sanidade. Pero ás veces, irmãos, aínda que oramos, as persoas non sanan, a menos non sanan inmediatamente. En Betesda había unha multitud, pero Jesús, en aquela ocasión, só sanou a unha persoa. Non todo se arregla desa maneira. Unha vez unha irmá da igrexa, recén convertida, veu para min e falou: pastor, ora por meu esposo. Sí, que problema ten? É que ele é tan feo. E eu falei para esta mulher: pero irmã, se eu tivera ese poder, eu orava por mim mesmo. Hai duas ou tres cousas que teño que arreglar na miña vida tamén. Acreditamos totalmente no poder da oración, pero, irmãos, problemas hai. O problema real non é que teñamos problemas que enfrentar, senón a atitude, con que atitude enfrentamos esos problemas. Non temos que desexar que non teñamos conflito, senón que cando chegue o conflito na vida laboral, na vida familiar, en cualquier aspecto, cando chegue ese conflito, a nosa actitud sexa a correcta. É como os estudiantes que se queixan sempre de que o seu profesor non é imparcial, a ele o mira mal, etc. Pode ser incluso, mas unha boa actitud cambia o parecer incluso do profesor. Hai outras persoas, nós traballamos con persoas de familias moito desestructuradas, que eles rapidamente dicen: pero con meu pai que está na prisão, a miña mãe que é alcoólatra, que destino teño, que futuro podo ter? Bueno, cambia a túa atitude. E vemos como cambian, e Deus que está aí transforma. A atitude, portanto, é clave. Se nós facemos a nosa parte, Deus vai facer a parte dele.
Se nós facemos o natural, el faz o sobrenatural. O sobrenatural nós non podemos facer, pero a nosa parte sí. Josué e Caleb viron o mismo que os outros 10, pero tiveron unha atitude diferente. Estou finalizando. E agora, eu recibín un presente, un CD. Eu teño un presente tamén preparado aí para algún de vocês que me sepa dicir unha pregunta que vou facer. Non se pode mirar na Biblia, non se pode colocar aí tamén, non? A pregunta é esta. Dime, fale para min, o nome de 2 dos 10 espías que foron a explorar a terra que non sexa nin Josué nin Caleb. Fale para min o nome de 2. Porque eu tuve aquí o pastor Joao a falar nombres indescifrables, o nome das familias, o nome dos pais. Sabe o que pasa? O que pasa é que ninguén se lembra dos perdedores. Ninguén se lembra dos que tiñan mala actitud. A non ser para dicir que mala actitud tiña esa persoa. Ninguén se lembra. Os que deixan unha señal, unha huella neste mundo son os que creen en Deus. Son os que creen nas promesas de Deus. Son os que saben que eles e Deus son maioría frente a cualquier problema. Son os que teñen unha actitud de vencedor ou de vencedora. Son os que deciden ser de bênção para os demais. Son os que non queren vivir unha vida mediocre, que non asusta ao diabo, que non honra a Deus, que non satisface a ninguén. Son os que deciden vivir no nivel do sobrenatural. Son os que din, o problema pode vir, pero Deus está dentro de min. Eu coloco ese problema non ao meu lado, coloco ese problema ao lado de Deus e Deus pode mover cualquier montaña. Esas persoas, con esa actitud, todos temos problemas. Empezan cando nacemos, finalizan cando morremos, se temos a Cristo no corazón, porque senón aí empezan os verdadeiros problemas para a persoa que non ten a Cristo aínda como seu Señor e Salvador. Así que non te hundas, non te deprimas aínda que pases por situacións difíciles, porque Deus chamou a você para poseer a terra. Tal vez o que teñamos que pedir é: Deus, cambia a miña atitude, que sea unha atitude que firmemente se apoie na túa palabra, no teu poder e na túa fidelidade. En este tempo difícil, levamos 10 anos de crisis. Ahora parece que estamos empezando a sair algúns países como Portugal, como España, pero unha crisis tan difícil. Os meus 3 fillos están en Londres, en Inglaterra, e temos 12 jovens da igrexa que están lá porque non encontraban traballo, ben formados na universidade, sin posibilidade. Todos coñecemos un pouco eso. Anos de crisis, pero en este tempo de crisis, resulta que, aínda que a situación aparentemente é igual para todos, hai xente máis prosperada e máis millonarios que nunca. Hai algúns que están triunfando. E non falo dos que triunfan de forma incorrecta. Non, hai algúns que saben ver a oportunidade, que aproveitan a oportunidade, que están triunfando, que están saindo adiante. E qual é a diferencia cos que non? Cuestión de actitud. E o cristán ten todo para ter a mellor actitud, unha actitud de conquista, porque ele é a nosa bandeira. Eu quería que finalizáramos orando e colocando as nosas vidas diante de Deus en este momento. Vamos a orar, porque eses 10 espías, contrariamente ao que posa parecer, os 12 espías, os 12, tiñan fe. Todos eles tiñan fe. Vamos a orar. 10 deles tiñan fe nos gigantes. 2 tiñan fe en Deus. 10 eran moito conscientes dos imposibles. 2 eran moito conscientes das promesas de Deus. 10 viñan murmurando: você vê o tamaño deses gigantes? 2 viñan relaméndose os labios e dicían: você vê o tamaño desas uvas? 10 se sentían como gafanhotos. 2 se sentían como vencedores de gigantes. Cuestión de actitude.
Eu pedín a Deus antes de vir esta tarde para aquí, sabendo que esta era a mensaxe: Pai, pero terás unha rema específica, concreta para esta igrexa, para moitas das persoas desta igrexa. E Deus me levou a un texto, está en Job, talvez si se posa colocar, incluso ler Job, capítulo 22, desde o verso 21 até o verso 28. Pode ler, pastor. Apega-te, pois, a Deus e tem paz, e assim te sobrevirá o bem. Aceita, peço-te, a lei da sua boca e põe as suas palavras no teu coração. Se te voltares para o Todo-Poderoso, serás edificado. Se lançares a iniquidade longe da tua tenda e deitares o teu tesouro no pó e o ouro de Ofir entre as pedras dos ribeiros, então o Todo-Poderoso será o teu tesouro e a tua prata preciosa. Pois então te deleitarás no Todo-Poderoso e levantarás o teu rosto para Deus. Tu orarás a Ele e Ele te ouvirá, e pagarás os teus votos. Também determinarás algum negócio e ser-te-á firme, e a luz brilhará em teus caminhos. Vamos a estar orando. O que di aquí no original, ese primeiro verso quer decir regresa, volve en amistade con Deus. Isto é para os amigos de Deus. Se você tem a Jesus no seu coração, se o Espírito Santo está na sua vida, você é um amigo de Deus. E depois há toda esta série de promessas, de provisión de Deus, de prosperidade bem entendida em Deus, de mais prata, de mais coisas tremendas. E de repente, no verso 28 diz: asimismo, o que você determine com Deus se realizará. Se realizará. Não é o que você sonhou uma vez que seria bom, senão o que determinou. Determinar implica constância. A pessoa determinada toca o coração de Deus. A pessoa determinada, como aquela mulher do fluxo de sangue que chegou por detrás a Jesus, uma mulher que tuvo que lutar contra tantos impedimentos, pero tocou e poder de Deus imediatamente saiu para ela. Os que determinam coisas, você pode determinar ser uma pessoa de bênção, ser uma pessoa que predica o Evangelho e vê os milagres de Deus, ser um evangelista, escrever um livro, gravar um CD, aprender outro idioma. Não há nada fora do alcance. O que determina uma coisa com Deus e pacta com Deus, de aqui, esta se realizará. O que quer você colocar? Que necessita cambiar na sua vida? Que necessita mudar na sua vida? Uma situação difícil no trabalho, a situação financeira talvez, um problema de relacionamento no seu matrimônio, um temor frente a uma porta nova que Deus tem aberto diante de você. Os que caminham em amistade com Deus determinam uma coisa e esta acontece. Vamos orar. Pero esse sonho que você colocou, que Deus colocou no seu coração, Deus está agora a inflamar com paixão. E o sonho de Deus, que é inflamado em paixão, obrigatoriamente leva à ação, a mover-se. Quando se move em fé, um milagre acontece.